Veña, ímonos relaxar un chisquiño así que vide comigo, que vos levo de viaxe, poderíamos levar a calquera punto do país, pero mira, vos coller un punto maravilloso, imos cara a Ourense, e vamos levar as Pozas, as Chabasqueira, aí a... Ui, como que está prohibido o uso do baño? Eu que vos quería levar aí a Chabasqueira, as termas, e non hai maneira, porque efectivamente, cando intentamos entrar aí, atopámonos de cheo un cartel que pon instalación fora de servizo, prohibido o seu uso, prohibido a entrada nas termas da Chabasqueira. Xa sabedes que son algunhas das termas que teñen máis xente porque están moi próximas á cidade e, polo tanto, tanto veciños como turistas van moito aí. Levan atención pechadas dende o mes de setembro, polo tanto, botamos contas, son case 6 meses, e daquela pecharas o Concello dicindo que, como crecía o río Miño, como había inundacións, pois non estaban aptas para o uso. Estamos xa en marzo, acabando marzo, e din os veciños que é un auténtico disparate que segan pechadas. Que pasa? Hoxe fomos ata ali, un equipo da Hora Galega estivo nas termas da Chabasqueira e, atención, o cartel está, non se pode usar, pero a xente entra igual, din que o levan facendo toda a vida. Hoxe igual non está o día moi bo para isto, pero vou facer como fan día a día moitos veciños de Ourense, que saltar este precinto, porque supostamente nas termas da Chabasqueira non está permitido bañarse por tema do caudal do río, pero a xente sigue facendo, así que imos preguntar por qué. Por salud, porque, bueno, me sienta muy bien. Supostamente está precintada e pechada. Sí, sí, los encargan los vecinos, de limpiarlas, de cuidarlas, de abrir el agua, de mantenerlas. You're from Austria. Austria, right? And you knew about the termas of Ourense? Yes, I like it very much. Because it's really warm. It's forbidden to bath here today. Really? Okay, really? Really? Okay, too late. Sorry. Este cartel leva desde o 31 de setembro. Desde setembro se cerraron estas termas, argumentando ao alcalde que non ven xente, que sube o río, que as inunda, que temos que pagar un vigilante. Porque claro, todo isso é mentira, é dicir, son argumentos pobres. Este ano, hasta mediados de xaneiro, non empezou a subir o río, é dicir, non hubo grandes chuvias. Leva desde setembro pechado. Antes se bañaba todo el mundo a cualquier hora y no pasaba nada, ¿eh? Yo no comparto eso de socorrista y horarios, que a las 7 de la tarde cierran las pozas y a las 6:30 empiezan a vaciarlas. Eso está perfectamente, non sei, porque se ves aquí e non a podes usar tamén é unha complicación. É unha faena de quen sea, da xente que leva isto. A ver, compañeiro, vos que tamén vos metedes, esta xente ata os parrulos saltan a norma esta, En Ourense temos 17 vasos termales. E o curioso é, solamente están abertos 2 vasos. Despois de gastarse unha pasta que se gastou para adaptarlas, por que non están abertas? Qual é o motivo? E por que ven a xente a bañarse igualmente? Porque necesita o agua termal é salud. Normalmente por as mañás isto está cheo de xente maior, xente que pasa dos 70 anos. E evidentemente este é a máis cercana á ciudad. Tú dis que non eres usuaria das termas? No, bueno, porque ás veces non están en condicións óptimas como para meterse dentro, porque non se cuidan, e porque están pechadas, e porque non hai naide que as manteña un pouco, nin o orden. Se estuveran abertas como teñen que estar abertas, o Concello vendría todos os días a limpialas, as desinfectaría, é dicir, esta agua é moi sana, é moi boa, pero claro, ao estar cerradas e non limpialas, obviamente, pois teñen que estar infectadas. Bueno, imos agora con